Ana, que tal, Ana? Ti ves sendo... Moi ben. Son amiga da Clara, veciña. Amiga, que eu xa vexo que a Clara se está empezando a emocionar aí un pouquiño, mira, Sí. por que nos chamas? Que nos podes decir de Clara, da túa gran amiga? Pois que é unha buena veciña, unha buena chavala que tuvo unha vida, pois pouca suerte. A pesar de que intenta buscala pobre, cando se encontra mellor, ala. Pero ela é unha muller sincera, auténtica, espero que lle encontredes unha persona que este á súa altura. Espera un momento, merece. Ana, un segundo, por favor. Santi, podes traernos o paquete de panos, por favor? Que está tan emocionada a túa veciña, Clara, de poder escoitar. Pero como non vai a chorar? Isto é a vida, isto é emoción. No, pero non se chora porque é algo bonito. É algo, pero as vaguas non son só de tristeza, as vaguas son tamén de emoción. A veces Supoño que son as de túas... alegría, sí. Axúdame moito. Pero de alegrías un pouco ás veces. Por que? Ela foi a que me animou a vir aquí. Ela foi a que te animou. Eu mandaba sempre ir ao Juan e media Andalucía, mira tú por donde. Como vai a ir a Andalucía se temos nós aquí o programa, non? Xa, Claro, mira unha cousa, Ana. Por que crees que esta muller de corazón, porque as súas vaguas son de verdade agora mesmo, merece que alguén marque xa un número de teléfono, o 881-365-999, para axudala pois a ter un compañeiro de vida? Bueno, pero que sean personas que valen a pena. En primeiro lugar, formalidade e respeto. E despois, oye, o mellor é unha boa persona, pero ten que coincidir no carácter tamén. Iso é cousa que ten que traballar eles. Eu que podo dicir que ela é unha buena veciña, unha boa persona, que é unha persona que non se aproveita de naide. Se eu se paga un café mañá, está ela xa que o seu diñeiriño toca ela, correcta. Ana, eu creo, Ana, que se Clara consigue ese compañeiro de vida, lóxicamente vai estar moi contenta, moi feliz, pero dame que ti o mellor vas estar tanto ou máis feliz ca ela, Dame a impresión... Sí, ainda lle dixen ayer, se chegarades a algo, os padriños eu e o meu marido. ole, ole. Gracias, Ana. Así mismo. Eu creo que sería a mellor cousa, non? Porque fíxense como é a vida. Estamos Gracias, falando... Ana, por axudarme nos malos momentos e hasta neste momento. De nada, Clara, sabes que nós porque podíamos estamos aquí. Sábelo, eso non necesito dicircho, que o sabes. Nada, trataina ben, buscai un home que vale a pena. Ana, decía eu que como é a vida, non? Que a veces falamos de soidade, non entendemos o que é a soidade, porque vos vese que tendese aí moito cariño a unha e a outra, e ti procuras non deixala sola a ela, pero a soidade vai máis alá, son esas noites, ti terás a túa vida... Claro, ela non pode depender de ti continuamente. Por iso te agradecemos, Ana, esta chamada, este apoio para Clara, e que nos fagas ver que todo isto é real, que a xente que este na casa se anime, porque isto merece a pena. Ana, moitas grazas. Pois que se animen, sí. E dálleme un saludo en especial ao Marcial, que o seguía na radio. Pois que che responda Marcial. Moitas grazas, Ana. Sí. Pois se me seguías na radio polas noites, agora tes a oportunidade de seguir seguíndome polas tardes por unha boa causa Millor todavía. Como neste caso da túa veciña. Vale, pois sale. Un bico grande, Ana. Que teñades un bo perseguimento de programa. Gracias, Ana. Graciñas. Vale, vos. Adiós. Bueno, Clara, que momento, Vese que Ana si é unha gran compañeira de vida. Ademais, somos veciñas no edificio de porta con porta. Cando me pasou ese momento malo, eles foron os que estuveron comigo e me levaron a Vigo, porque el trasladaron para Vigo, desde a casa, e me levaron, e estuveron comigo todo o momento. De feito, estábamos porta con porta e dormía na casa deles porque non era capaz de dormir sola na miña casa. Claro, mira, se teño aí a Ana, non sei, non entendo o que decías antes, non? Se me sinto mal de noite, non sei que me dá chamar, molestar. Pero como non chamar, si a min dá a impresión de que Ana, máis que amiga, veciña, é familia. De feito, hai veces que estou un domingo na casa, así no sofá, e me dicen, queres vir connosco que vamos a tomar algo? E vou con eles, é un matrimonio. Pero tamén digo eu, como que me sinto como se vou de escopeta. Que ti queres ir con ese matrimonio, pero tamén cunha compañía ao teu lado. Claro, efectivamente, porque mira. Eles son moi buenos, de feito, Claro. me dice Ana, cando non chamas,
O Pepe xa te extraña. Claro, pero mira, vamos a tratar. Porque nos levábamos sempre ben, cando vía Jorge, eles viñan moito, pondo a nos, as noites, xogábamos unha partidinha, ou ajedrez, sempre estábamos xuntos, íbamos ao pobo tamén. Claro, mira, imos a falar un pouquiño para que esa persoa que poida levantar o teléfono e chamarche coñeza un pouquiño máis, vale? Porque ti decíamos antes, vives en Ourense, pero nacestes en Celanova, unha gran terra de poetas, hai que decilo, non? De Corros Enrique, de Emilio Ferrer. E hai un monasterio moi bonito. Claro, pero mira, esa capilliña do San Miguel. Que recordos tes desa infancia, de teu pai e de tua nai? Moi boa. A ver, meu pai, miña nai era máis, como che digo, máis seria, máis... Meu pai era máis bueno, máis... Non sei, meu pai consentíame máis. Todo o que quería, todo tiña. Entonces, aí había un pouquiño entre miña nai e meu pai. Dicía que eu que lle quería máis ao meu pai que a miña nai. Eu non, eu quería os dous iguales e os dous me querían a min. Simplemente que miña nai creo que tuvo un pai máis ditador. Claro. Entonces, ela... De feito, meu pai tiña máis estudios que a miña nai non fora a ninguna parte. Entonces, meu pai comprendía máis as cousas que a miña nai. Claro. Bueno, ás veces as nais levan a culpa de que son máis exixentes, pero é a súa forma de educarnos, de querernos tamén dese xeito, non? Foches a un colexio de monxas. Bueno, primeiro un colexio normal e depois a un colexio de monxas. Eu era moi mala comedora. Eu era moi mala comedora. E meteron ali media pensión, pero aquelo era, para min era matador, porque eu era moi delgadiña. Entonces, como tiña problemas que non comía, as monxas castigábanme, me traían má comida e eu volvía. Entonces, meus pais colleron, como meu pai podía, quedei cun matrimonio a dormir ali e comer e todo. De feito, o matrimonio, ele era madrileño, traballaba en Renfe, era maquinista de Renfe. Pero a ver, explícanos un pouco eso, porque, claro, nesta época, eu, por exemplo, cando lín un pouco a tua ficha non entendía moito, non? Pero daquela época, pois, debía de ser o máis normal. Ti fostes a un colexio de monxas, non comías... Mira, sabes o que comía na casa? Un huevo con azúcar e un pouco de miel de pan. E non comía máis que eso. Claro, entonces o normal naquela época para teus pais coidar de ti é dicir... Dicíame miña nai que lle dera máis traballo que a 7 fillos. Claro, entonces para axudarche dixeronche, pois vamos a mandar a Ourense cunha familia para ver se levantan ao pouco esta rapaza, non? Sí. Era un pouco así a vida que levabas antes. Sí, entonces estuve con esa xente estudiando nas monxas nas franciscanas e o señor falaba tanto castellano que eu acabei non falando con el. Moi ben, queríame como unha filla. Agora seguimos falando de eso, porque eu quero me meter tamén nos anos de adolescencia de Clara, que tamén lle gustaba o baile e a música.